Bon día. A anterior mesa destas xornadas puxo de manifesto que a recuperación, a batalla polo galego é unha carreira de fondo que non se consegue en apenas uns días, uns anos, uns meses, máis que é precisa unha ocupación de moitas entidades, de moitas asociacións e de compromisos políticos que en ocasións non son os máis favorecedores para a lingua. Puxose tamén de manifesto que os medios en galego teñen unha grande importancia na recuperación, na memoria tamén da recuperación da lingua nese proceso en que estamos e tamén puxeron en evidencia que hai que estar continuamente a luitar por eses dereitos. Unha profesora de galego que tiven hai moitísimos anos dicía que canto maior é o inimigo, maior é a vitoria. Entón, pensamos que, como decía Touriñán, que tamén subliñaba Ubaldo, que hai que traballar para que esa realidade chegue nalgún momento e se poida consolidar. A seguinte palestra que vou presentar está centrada na consciencia social da nosa lingua e está centrada en como a sociedade percibe justamente esa necesidade ou esa referencia, ese vínculo que hai co galego. Para esta ocasión contamos con Elsa Quintas Alborés, que é vicepresidenta da Mesa pola Normalización Lingüística, é unha entidade que nace en 1986 como confluencia, como desexo de varias asociacións, como a ELGA, como a Asociación Sociopedagógica Galega, e como outras que pularon para que esta realidade, que a Mesa, que é unha plataforma de reivindicación, de defensa, de normalización tamén da lingua, pois sexa unha realidade que tamén integra outra maior que Queremos Galego, que continuamente está a reivindicar unha lingua que é a propia daqui porque os poderes políticos non o fan como deberían ou atacan ou agreden directamente o idioma. Elsa é abogada, formouse en Compostela, na Universidade de Santiago de Compostela, e tamén, entre as súas facetas de abogada, activista política, é a biógrafa de Placeres Castellanos, que foi unha guerrilleira galega mestra que loitou contra o nazismo. Unha muller que naceu en Ponte Caldelas e que loitou contra o fascismo na época en que tocou vivir. Mas tamén Elsa é autora de traballos, de textos, de libros sobre a realidade da lingua, sobre os problemas da lingua ou sobre as necesidades da lingua. E o último libro, a última publicación que deu a lume, justamente con Marcos Maceiras, é Liberdade pro Galego. É unha obra en que se reflicte, en que se pensa, en que se pon sobre a mesa, se realmente o galego é unha lingua capaz, porque así o permite a sociedade, de ser usada en todos os ámbitos, é unha lingua que goza de todas as liberdades e todos os dereitos de que gozan outras linguas, se é unha lingua que ten impedimentos para se desenvolver como idioma normal dunha sociedade, e temas afíns dos cales Elsa é unha verdadeira experta. Entón, hoxe, a súa palestra intitúlase justamente Conciencia Social do Galego. E xa vos deixo con Elsa, a quen agradecemos inmenso a súa presenza neste foro de Bergantiños. Moi bo día, obrigada pola presentación e obrigada tamén á organización, ao Servizo de Normalización Lingüística da Universidade da Coruña por convidarnos á Mesa pola Normalización Lingüística e expresar, podernos trasladar o noso traballo que facemos dende a liña do galego, porque se ben é certo que atendemos moitos casos particulares, moitas veces tratamos de darlle visibilidade social, tampouco debemos de esquecer a importante función que temos de difundir o noso traballo. Tamén por iso que anualmente publicamos os informes dos traballos que vimos realizando. A liña do galego créase no 2007, se ven ata
o 2015 non comezamos a facer un traballo de sistematización e publicación dos informes. Esta liña do galego é un servizo de asesoramento legal gratuito prestado pola Mesa pola Normalización Lingüística, con independencia de se é socia ou non. Atendemos todo tipo de consultas, de denuncias, de reclamacións, moi variado, dende o mellor como se escribe unha palabra, até que sucede no meu posto de traballo cando me requiren que deixe de usar o galego ou non me permiten dirixirme aos meus superiores en galego. Prestamos asesoramento, como digo, en todo o tipo de temas, dereitos no ámbito do ensino, do ámbito laboral, a galeguización de nomes e restauración de apelidos, que este ven sendo un apartado que require moita nosa atención, moitísima xente que se dirixe a nós, dereito a obter os consentimentos informados en galego no Sergas, a recibir unha póliza da súa compañía de seguros, como vedes, o noso día a día, non? Isto é o que nos pode pasar como cidadáns no desenvolvemento do noso día a día, que teremos unha póliza de seguro do noso vehículo, facemos unha hipoteca, etc. Cousas que ás veces facemos unha vez na vida e outras moito máis reiteradas. E tamén, porque tamén hai que ser positivos na vida, xestionamos parabéns dirixidas a iniciativas que pulan polo galego, porque non todo vai ser laiarse, non? Consideramos tamén que todas aquelas empresas que deciden dar un paso de defensa da nosa lingua e de promoción e de normalización, que é moi importante, consideramos que tamén merecen o seu apoio. Nutrímonos de todas as queixas informantes que temos ao longo de toda Galiza, de todas as persoas voluntarias que teñen a ben dirixirse a nós. A nosa función, basicamente, existe porque a Administración non dispón desta liña de asesoramento a servizo da cidadanía. É curioso que a Secretaría Xeral de Lingua non dispoña dun servizo no que atender todo este tipo de queixas e de combater moitas veces esas injustizas sociais que nos detectamos. Prestamos, polo tanto, un servizo público que debería estar sendo prestado por unha institución. E tamén palpamos que existe unha maior consciencia social na sociedade. Somos máis conscientes dos nosos dereitos e somos tamén máis reivindicativas e estamos dispostas a defender os nosos dereitos. Somos tamén moito máis exixentes. Hoxe en día, os nosos informantes percibimos moitas veces ir máis alá incluso do que a lei permite, cousa que está moi ben, porque vemos que como autonomía estamos realmente cinguidos a un marco legal realmente opresor. Compra denunciar non só para acudir á vía legal, senón tamén á vía da sociabilización, porque moitas veces o que falaban os anteriores, as persoas que me precederon, moitas veces buscamos a simpatía de persoas que non son necesariamente galegofalantes, mas sí empatizamos cunha ampla maioría social que sí é favorável ao uso do galego e cando lle explicas que nos Sergas non che dan un consentimento informado en galego, a verdade é que sorprende, non? Porque din, pero se é o Sergas, se é o Servizo Galego de Atención da Sanidade, como non o van ter en galego? E a primeira é unha reacción de sorpresa. E por iso é moi importante espallar o noso discurso e espallar os nosos problemas, a visibilización social, porque só nomeando aquilo existe, damoslle existencia e nomeando o conflito lingüístico facemos posible a súa existencia. Volvo atrás. A evolución das denuncias do 2015 e do 2025 é o que vou a analizar. Como dicía, no 2015, cando empezamos a ter informes, a traballar de forma sistematizada os expedientes que nos chegan, e dividímonos en 5 grandes bloques: a rotulación e a sinalización, a atención oral e escrita, un terceiro bloque que medrou paulatinamente, que é webs e servizos online, que, vémolo despois, dende un 8% de queixas no 2015, acaba no 2025, ou témolo no 2025, estimado en 32%, é dicir, multiplícase por 4. O bloque de discriminación e exclusións lingüísticas que tamén foi medrando paulatinamente, e unha constante tamén o
quinto bloque, a toponimia deturpada. É curioso que, pasados xa 40 anos da aprobación da Lei de Normalización Lingüística que define, establece que o único topónimo legal é o galego, aínda topamos empresas que se resisten, e non son empresas, organismos públicos, que aínda é máis chocante. Cantas veces estamos vendo a televisión e de repente, bueno, unha barbaridade, non? Cando aquí xa temos moi superado, moi avanzada a conciencia social, en Madrid, de súpeto, na TVE, deciden nomear as nosas vilas e as nosas cidades con topónimos aquí xa, digo, superados. Sen intención de abrumar, vou facer un pase así moi rápido polas queixas, a porcentaxe para que veixades como foi evolucionando. Como dicía antes, vedes aí, no 2015, bueno, tiñamos 196 queixas, e cando empezamos a facer unha clasificación e tomala máis de forma, digamos, deixamos a queixa manual, e tratámola xa a sistematización a través de informatización. Pasamos, como vedes aí, registrábamos aí un 8% nada máis que servizos online e, sen embargo, vemos aí como a atención oral e escrita tiñamos unhas queixas registramos unhas queixas do 33%, onde posiblemente vexamos o pico máis grande. No 2016 as queixas xa se elevan a 432 e percíbese, bueno, pois, certa... Van oscilando, vamos a ir vendo moita oscilación e despois, no 2020, cando atravesamos a pandemia, veremos como tamén iso provoca unha modulación nas queixas. Aí temos, pois, a toponimia deturpada, vai liderando o 2016. O 2017 medran moitísimo, hai un ano de moita conflictividade no que ten a ver coas discriminacións e exclusións lingüísticas. Temos aí en total 363 queixas. No ano 18 as discriminacións e exclusións lingüísticas siguen liderando o ranking. Chegamos ao 19, ano prepandemia, e vemos como as discriminacións por exclusión lingüística siguen aí na situación máis alta a par da toponimia deturpada. A toponimia deturpada, xa digo, vai manterse. No ano 22, vou analizando, no 20, hai certo equilibrio entre todas elas, registramos 350 queixas. No ano 2000, perdón, no ano 20, que é onde aí atravesamos a pandemia, vedes como a atención oral e escrita polo contacto que volvemos a ter por motivos sanitarios, cos serras e demais, vemos como hai unha grandísima incidencia na atención oral e escrita, medra exponencialmente de novo, situándose nun 24%, e no ano 21 seguimos tocados pola pandemia, mantemos un 27% a atención oral e escrita, recollendo esas queixas neste bloque. E no 2022 pasamos a sumar queixas e consultas para darles o trámite, porque en moitas das consultas normalmente non se paran na primeira fase e requiren unha segunda fase que é a tramitación, posto que non son consultas que non sexamos quen de paralizar, non é algo que poidamos contestar de forma inmediata, senón que requiren un traballo posterior de contacto con, normalmente, empresas ou institucións. No 2023 alcanzamos as 1.129 queixas, igual que o 2024, que era o número que temos registrado máis alto, e as discriminacións e as exclusións lingüísticas son as que lideran as queixas e as consultas, e xunto coa toponimia deturpada. No ano 24, as queixas, segundo motivo, pois xa vedes, aí vai medrando webs e servizos online, xunto coa discriminación e as exclusións. E, por último, o ano pasado, registramos 923 queixas e consultas, e
aí é onde detectamos que efectivamente as nosas necesidades se foron paulatinamente, como dicíamos ao principio, despegando cara a servizos online, as webs, tendo en conta que xa prácticamente non pisamos o banco, que nos relacionamos coas entidades bancarias directamente por servizo online, é que pois a xente tende a facer xa todo, tendemos a facer xa todo a través do noso móvil. Pero, como vedes, a toponimia deturpada sendo unha constante. Aí a temos o ano pasado cun 18%. Traio unha gráfica, traio un cadro no que se percibe moi ben. Como vedes, fluctúa moitísimo, aí en verde teño a atención oral e escrita no 2019, nada máis que registramos casi un 6%, e de súpeto, co ano da pandemia, aí entramos en contacto moi masivamente co Sergas e con todas as organizacións sanitarias, e resulta que temos un 24, medra un 27 neses anos. E, como dicía, a seguinte apartado, webs e servizos online, pasa dun 8 a un 32%, e as discriminacións lingüísticas pois foron medrando. Foron medrando en boa medida porque cada vez somos máis valentes. Eu considero que é unha cuestión de valentía que, especialmente no ámbito laboral, medren porque nos atrevemos a denunciar que a nosa empresa manifestamente nos impide facer o noso traballo en galego. Moitas veces é coa excusa de que hai algún de fora ou imos dirixirnos a alguén que non é galego, e hai xa sentenzas que dan que torcen polo traballador, recoñecendo, o traballadora recoñecendo o seu dereito mesmo cando se expresa, cando se dirixe a outras persoas do mesma empresa, se dirixe ao exterior de Galiza, mantén o dereito a dirixirse a elas en galego. A evolución das consultas, eu traio tamén aquí un pouco para que se vexa cales son as consultas que máis nos fan. En primeiro lugar, dereitos lingüísticos das familias no ámbito do ensino. O ámbito educativo tornouse, dende o decreto de plurilingüismo, de mal chamado plurilingüismo, tornouse para as familias nunha preocupación. E aí, como vedes, pois, tanto no 2016 como no 2025 tiñamos un 28% de consultas. En canto a nomes e apelidos, pois tamén é unha constante. Hai moitísima xente que se dirixe a nós para coñecer o trámite que ten que facer no rexistro civil. E, despois xa vedes que outros, pois aí é un caixón desastre na que entra de todo, dende pregúntanos absolutamente de todo, e os dereitos lingüísticos no ámbito laboral que cada vez vai medrando, situándose o ano pasado no 15%. Traio aquí un pequeno gráfico de consultas no 2025, pero, eu o que quixera centrarme, basicamente, como conclusións, é que o Sergas é o maior receptor das nosas queixas, das vosas queixas, mellor dito, da sociedade, que conecta coa nosa grande relación que temos coa sanidade pública, que percibimos que, por ser precisamente unha administración autonómica, son os que onde non lle debemos de pasar que se vulneran os seus dereitos lingüísticos. Moitísima xente se dirixe a nós criticando, reprochando que o Sergas non lle facilite os consentimentos informados para calquera operación cirúrxica en galego. Volvo a facer fincapé no incremento porcentual que tivo nas queixas nos servizos online, as consultas sobre dereitos lingüísticos no ámbito laboral, tamén o uso do galego reintegrado no ámbito laboral, medra, e así como as consultas sobre o ámbito educativo, porque se detecta que o ensino é un factor, se converteu nun axente de desgalicización de crianzas, especialmente crianzas
que proceden de familias galegofalantes e que aos 2 semanas de estar en contacto, de ingresar no ensino, pois regresan a casa falando castellano, lamentablemente. Medran as consultas tamén relacionadas coa UNED, tanto, bueno, vímoslo registrando xa desde 2004 con problemas para realizar traballos en galego de fin de carreira e tamén agora mesmo sobre exames temos unha demanda contra a UNED. Por queixas en función das entidades implicadas, vedes aí como as institucións e as administracións públicas son o albo das queixas, cun 54%. En canto ás administracións, a administración autonómica é a que máis queixas rexistra, cun 41%. En canto a estas institucións galegas, pois, como dicía antes, a Consellería de Sanidade, o Sergas, cun 38%. Falamos do 2023, vale? Pero, basicamente, digamos que podemos falar de homoxeneidade ao longo dos anos neste tipo de queixas de quen son os destinatarios das mesmas. Na administración local, o Concello de Vigo vai liderando, non lonxe dos outros, un 13 o Concello da Coruña. Na empresa privada, outras empresas, porque, claro, obviamente, pois aí hai de todo, entidades, basicamente entidades bancarias, como veremos despois, servizos, non? Telefonía, as eléctricas, Naturgy, as entidades bancarias. Obviamente, somos un país no que temos moi espallada a rede de a banca, polo tanto, lideran as queixas. Se ben é certo que teña mellorado moito. E en canto ao que ten que ver cos tipos de queixas, eu quixera traer un pouquiño o que máis destacamos en cada ano. No 2015, seguramente recordaredes, unha persoa que hoxendía é artista consolidada, Belén Taxes, denunciaba a súa empresa, un centro privado da Coruña, Jungle World, que lle prohibiu empregar o galego no traballo, tanto no que tiña a ver co desenvolvemento das clases como na comunicación coas familias. Esta empresa emitira unha circular na que expresamente dicía que a lingua do centro era o español. E despedírona, e finalmente esta empresa recoñeceu que o despedimento era improcedente e indemnizou. Xa sabedes que hoxendía as indemnizacións son así, daquela maneira, tras a reforma laboral. Daquela, entón, no 2016, pois temos aí un amplo abano de queixas que van dende os problemas na UNED, que refería antes, como os problemas na Policía Nacional de Ferrol, que non atenderon a un cidadán, que chamou para facer unha consulta telefónica directamente, viuse obrigado a cambiar de lingua. En Vodafone, pois un problema de cariz toponímico, que dicían que en su sistema non admite dialectos, así de clariño lle dixeron, porque non querían registrar que non fora lixarlle o sistema. Estrada de Pazos, cuidado. Na Xefatura Provincial de Tráfico de Ourense denegaronlle o dereito a unha persoa a facer o exame en galego. No 2017 un cidadán sufriu un desprezo no Servizo Galego de Colocación, simplemente por ter o seu nome galeguizado, e dixeronlle que hai vida máis allá de la canda. Vamos hacia un mundo global. Non hai que ser cerrados e nacionalistas. Isto é o que paira por aí, polo mundo por fora. É probablemente o que topemos así de súpeto no noso día a día. Eu quero facer un chamamento. É moi importante que denunciemos, porque non podemos deixar pasar ese tipo de desprezos. Ao final, é que se constitúe unha comunidade de impunidade. Estas persoas que, ademais, dirixen o mellor ou están de cara ao público, como poden ter este tipo de actitudes? A marxe do que pensen, porque eu aí non me podo meter, non? Pero que unha persoa recrimine a outra ter o nome en galego, pareceme, non vou calificalo.
E ao solicitar unha factura en galego a un cliente dixéronlle que non había problema, sempre cando pagase el o programa de facturación. No 2017 foi unha cuestión, pero a inversa. Non o tratamos na liña do galego, pero sí fixemos un traballo na Mesa pola Normalización Lingüística porque nos pareceu realmente insultante. Ao Concello de Gondomar, por ter dous sinais en galego, a Garda Civil apercibiuno para que os mudase. E aí atopou o apoio da Valedora do Pobo, a Valedora do Pobo naquel momento era Milagros Otero Parga, e esta señora dixo que efectivamente tiña que mudalo. E obrigaba a facelo ao castellano, cando en realidade a norma non obriga a telo en castellano, en calquera caso nas dúas linguas. Pero, bueno, houve aí, digamos, ela dixo que foi un malentendido e aí quedou a cousa. Os sinais, que ademais son de Gondomar, aí quedaron os sinais en español, vale? É dicir, molestoulles moito que dixesen a gas personal autorizado, unha prohibición a gas personal autorizado, e mudarono para, bueno, en fin, pareceulles demasiado galego. No ano 2018 tivemos unha discriminación laboral por motivos lingüísticos nunha empresa da Coruña que lle exixía ao seu traballador, exixiulle varias veces que deixara de empregar o galego no seu posto de traballo. Tamén no 2018, en Aire, que é a empresa pública de navegación aérea dependente do Ministerio de Transportes, non permitía aos seus traballadores ter as nóminas en galego, a pesar de que o solicitara o comité de empresa. Esta empresa pública, no 2020, foi condenada polo Tribunal Superior de Xustiza de Galiza por acoso laboral a unha traballadora porque lle prohibían dirixirse en galego aos seus superiores en Madrid. Era unha traballadora do aeroporto de Compostela. No ano 2019, había profesorado na ESAD que estaba traballando sen a titulación requerida de coñecemento da lingua galega. Foi denunciado por persoas que aspiraban a eses postos e que si tiñan as titulacións, mas, bueno, era unha cacicada unha vez máis da Consellería de Educación. A empresa de servizos Grupo Norte, a agrupación empresarial, un dos seus traballadores dicía que recibía constantemente a resposta das súas encargadas ante as súas comunicacións, contestabanlle, non lo entiendo, pónmelo en castellano. No 2019, o Sergas non facilitou un consentimento informado en galego a unha embarazada. No 2020, aquí é unha actividade completamente, tivemos un colapso de queixas derivadas da mala xestión do Sergas en canto á lingua do coronavirus. Asulagáronnos con denuncias de tipo atención telefónica cidadá en castellano, no teléfono oficial, a Sergas remitíalles profesionais da sanidade protocolos exclusivamente en español, a aplicación do Sergas atendía en español, o profesorado foi citado e informado polo Sergas en español para a realización de PCRs, pero tamén, non só o Sergas, tamén o Ministerio de Sanidade. A aplicación Radar Covid non dispuña de versión en galego. Chegamos ao 2021, marcado polo Covid, e aquí temos o caso Xosé Agrelo de Rianxo, non sei se lembraredes, porque isto prolongouse un pouco no tempo, dado que acabou nos tribunais. Este era un señor de Rianxo que foi chamado a participar nun cribado no Centro de Saúde da Vila, chegou, solicitou atención en galego, a traballadora pública, a empregada pública, negouse, houve unha pequena discusión entre eles e chamou ela a policía local considerando que había unha alteración grave do funcionamento do centro de saúde. Chegaron os axentes, o cidadán completamente convencido de que o ian repoñer nos seus dereitos lingüísticos dirixiuse a eles e eles viñan apercibidos pola traballadora, viñan con outra versión. Os axentes dixeronlle que non tiña dereito a ser atendido por unha traballadora pública. Pero que mundo vives, home? Se todas as linguas son oficiais e ti non podes exixir nada. Entón, o cidadán dixo que ele era un cidadán, non era un súbdito e que requiría ser reposto dos seus dereitos. E a contestación dos axentes foi: como non depoña a súa actitude, imos apercibilo e imos propoñelo para sanción. Fixadevos, en que mundo vivimos? Os teus dereitos lingüísticos vense pisoteados e a continuación sanción de 601 euros.
recorremos dende a Mesa pola Normalización Lingüística e a xuíza do Contencioso Administrativo de Santiago danos a razón, pero parcialmente, porque considera que houve unha falta de respeito e consideración cara aos axentes. E reduce a sanción a 160 euros, pero que a nos parecenos realmente fora xa do procedimento, porque iso non entra, non? Entras nun xulgado por unha cousa e saes absolto dela, pero sancionado por outra. Bueno, inaudito. Na comisaría da Policía de Vigo, da Policía Nacional, un axente negouse a tomar en galego as declaracións literais da denunciante galegofalante. Non me vou estender moito. No 2022 obtivemos unha sentenza da Mesa pola Normalización Lingüística, obtivemos unha sentenza que tumbou un procedimento da Axencia Tributaria por desatender o dereito de escolla lingüística do cidadán. Ordenou, entón, a retrotraer as actuacións ao momento anterior á vulneración dos dereitos lingüísticos. O Rexistro Civil de Vigo non garantiu que dúas bodas se puidesen oficiar directamente en galego, se non era mediante intérprete. Unha das parellas dixo que fora, que non pasaba, que ia ao Concello directamente, que ali oficiarían en galego, pero outra insistiu. Eu coñezo a un dos contraentes e imaginaba que non cedería. Entón, presentáronse os contraentes ali, é para ler 3 artigos, nada máis do Código Civil. Son moi sinxelos, é dicir, que tampouco lle supuña a encargada un grandísimo esforzo, mas a encargada aí foi hábil. Mantivo en vilo aos contraentes a ver se se oficiaba non en galego, porque dicía que non, que ela non oficiaría en galego, pero mandou o sustituto. Salvou porque xa estábamos ali con toda a prensa e ao final, pois, deu-nos calabazas. A verdade é que non que mellor dito, falando dunha boda. Allianz negouse a facilitar unha póliza en galego a unha empresa do Porriño, tivemos tamén que acudir aos tribunais para que lle recoñeceran o dereito e lla extenderan, e o director dun máster negouse a asinar un documento en galego dicindo: me niego a escribir nada en gallego estando en España. 2023, Camer Firma, empresa pública que xestiona os certificados da Xunta, non se comunicaba en galego co funcionariado, este foi un caso tamén resolto favorablemente. O Ministerio de Asuntos Exteriores tiña unha póliza onde CAUV que excluía o galego. No 2024, a Xunta contratou a organización de viaxes, é dicir, a cuestión lingüística é o que menos mira a Xunta, que vos vou contar. Unha empresa dedicada á organización de viaxes e actividades para a formación de linguas estranxeiras no exterior que dispuña de información en nada máis que en castellano e en inglés. A EGAP ofreceu formación en español nun curso. Chegamos ao 2025, solicitouse un certificado de empadroamento ao Concello de Cambados e a cidadán recibiuno en castellano a pesar de que a lingua autodeclarada polo Concello dice galego, mais ao solicitala mandaronllo en galego e esta persoa quixo saber que podía facer para que o protocolo de ali en diante mandase por defecto os volantes, os certificados en galego, e conseguimos que tivese éxito, porque o Concello, entón, a partir de aquel momento, xa comezou a expedilo de forma automática en galego. A unha empresa de prevención de riscos negouse a prestar servizos e entregar documentación en galego a outra en Redondela, pretendendo cobrarlle un servizo extra, un diñeiro extra, por un simple servizo de galeguización, se o mandaba a traducir ao galego. A Xunta patrocina unha campaña dirixida ao alumnado de secundaria e bacharelato sobre o uso responsable dos móviles que estaba só en galego, só en castellano, excluindo o galego. E, por último, facer un chamamento a empreguedes, a que estendades o seu uso aos vosos coñecidos, a familiares, etc., porque compre reaxir ante a vulneración dos nosos dereitos lingüísticos, non só por resolver un problema particular, un problema individual, que sí que o facemos, obviamente, encantadas, encantados, mas tamén para darlle unha resposta colectiva, porque non podemos tolerar que nun servizo galego de colocación suceda o que lle pasou a aquela persoa, temos que mobilizarnos, temos que facelo visível, porque só poñendo nome, só designando, poñendo
facendo visível estas injustizas lingüísticas, somos quen de estender o noso discurso e poñerlle nome a algo que existe que se chama conflito lingüístico. Liña do galego, @mesa.gal, estamos aquí para as vosas consultas. Obrigada. Antes comezaba facendo esas preguntas, formulando esas cuestións, non? Se realmente é posible facermos vida normal en galego, se existen ou non impedimentos para desenvolvermos a nosa vida laboral, vida social en galego, se era necesaria unha reivindicación permanente. Eu penso que a exposición de Elsa deu cumprida resposta a esas cuestións, a esas preguntas, e tamén verificou que é necesario no día a día reivindicar eses dereitos lingüísticos para que non aconteza eses procederes coa policía, coas empresas, cos xefes, coas xefas, ou que nos impidan dirixirnos en galego a calquera persoa no noso ámbito laboral ou social. Dispomos 2 minutiños para o coloquio, para un intercambio de opinións con Elsa. Entón, por favor, se quixerdes intervir, tendes a palabra. Eu só era unha curiosidade. Quería saber se esos problemas que tuvestes cada un con respecto a exames, traballos fin de grado e fin de máster, hai algunha queixa máis nas universidades do sistema universitario galego, o sea, de Vigo, de Coruña, por exemplo? Sí. Que vexín aí tamén que había un director de máster que... Sí, a verdade é que efectivamente hai de todo tipo, non? Moitas veces poden ser consultas de tipo... Bueno, están as universidades bastante galeguizadas, hai que recoñecer que os formularios e demais non hai queixas nese sentido, mas sí todo o que é periférico. É dicir, tendo en conta que as universidades ao final tenden como o resto da administración a externalizar moitos servizos, moitas veces son, agora mesmo non estou lembrando un en concreto, pero sí dende as universidades que non descoiden todo o que ten que ver cos servizos externalizados, porque ao final son servizos que debería estar prestando a propia universidade, mais ao feito de externalizalos non descuidar o aspecto tamén lingüístico. Evidentemente, hai que prestar un servizo de calidade, mas iso non está discutido coa cuestión, coa defensa dos dereitos lingüísticos. Moitas veces ten que ver máis con externalización deses servizos. Ben, pois, máis nada, obrigado pola vosa presenza, e agora temos un roteiro literario pola Ila de Carballo da mao de Adrián García Pérez. Así que vémonos nuns momentos. Obrigado.